Desde fai prácticamente 5 meses estamos poñendo acento nas tres emerxencias que o noso xuízo do noso país, a emerxencia climática, a emerxencia feminista e a emerxencia social, e, polo tanto, nesa clave queremos desenvolver a nosa posición política no Parlamento de Galicia. Primeiro paso a darlles conta do que a nos é a loita contra a situación de cambio climático, a emerxencia climática que se manifesta tamén, no caso galego, nunha crise industrial neste momento que ten nesta situación concreta as Pontes, no caso de Endesa, como o seu epicentro. Neste sentido, estamos vivindo unha crise industrial galega sin precedentes, como vostedes saben. O IPI, o Índice de Producción Industrial, leva caído no último ano como consecuencia da caída do sector enerxético como nunca se vira nos últimos 25 anos. Todo isto cunha inacción grande do goberno de Feijóo. Sabemos que a única fábrica que funciona ben en Galicia é a fábrica do paro, por parte deste goberno que é incapaz de xestionar as crises enerxética e industrial que se está producindo. Nos queremos denunciar unha vez máis o vitimismo dun goberno de Feijóo que bota as culpas e bota balóns fora, esquecendo completamente as competencias de autogoberno en materia de promoción industrial e que, polo tanto, se podría estar facendo moito máis se xe quixese. É dicir, a crise industrial actual, que non é exclusiva de Galicia, senón que atinxe a toda Europa e ten carácter global, pero no marco regulatorio atinxe a toda Europa, podíase converter nunha oportunidade para unha transición ás novas tecnoloxías da transición ecolóxica, da industria descarbonizada e da produción enerxética limpa, algo que neste momento non está atendendo o goberno popular. Levan 10 anos de inacción, a pesar de que xa se sabía desde que pechaba a mina das Pontes que isto iba a suceder e, polo tanto, xa que de cara atrás non se pode facer nada, polo menos mirar cara adiante para propoñer unha solución. A solución de En Marea, que levamos apuntando desde prácticamente hai 2 anos, desde casi o inicio da legislatura, é a idea da implementación dos mapas da transición sostible de Galicia. E por esta razón nos traemos como proposición non de lei unha proposta para que o Goberno implemente xa de forma inmediata un mapa de transición sostible de Galicia coa creación de 2 comarcas piloto, 2 macrocomarcas, tanto en Cerceda como nas Pontes, que en colaboración cas universidades galegas desenvolva modelos alternativos que supoñan en primeiro lugar a reconversión dos traballadores e das traballadoras cara a sectores de novas tecnoloxías ligadas ao desenvolvemento de enerxías limpias e a economía descarbonizada e que, polo tanto, seña capaz de absorber os postos de traballo que o peche das centrais está provocando no noso país para evitar unha nova oleada de inmigración. E, en segundo lugar, que iso seña unha oportunidade máis para facer máis competitiva a nosa industria nun novo mercado, non solamente a nivel galego, a nivel español, senón tamén a nivel europeo e a nivel mundial. Tiñamos unha pregunta aplazada por parte do Goberno sobre esta mesma materia, descoñecemos a razón dese aplazamento, pero en todo caso levarémola neste pleno tamén relativo ao mapa de transición sostible para Galicia. En segundo lugar, a segunda das emerxencias da que nos queremos facer con este pleno é a emerxencia feminista. Quero lembrar, ademais, que hoxe martes é o Día Internacional da Muller Rural, algo que ao noso país non é unha celebración, non é unha reivindicación, sobre todo allea, dado o peso que ten aínda o medio rural na nosa economía, na nosa sociodemografía e, ademais, da desestructuración completa do interior de Galicia a que someteu o Partido Popular coas súas políticas ou coas súas non políticas o conxunto do noso país. O lema, xa saben, son as mulleres construindo un futuro sostible para o medio rural, polo tanto, unha converxencia, unha intersección entre as 2 emerxencias, a emerxencia feminista e a emerxencia ecolóxica, a emerxencia ambiental, a partir de 5 eixos: a agricultura e gandería familiares, a proximidade, a ecoloxía, a igualdade e a innovación. Pois ben, nos queremos levar esta problemática ao pleno, queremos que se fale desta situación, por iso plantexámoslle unha pregunta ao Goberno respecto á adopción de medidas para adoptar as cuotas de participación femenina nas organizacións agrarias e gandeiras. É unha proposta que xa viña na Lei de Igualdade, a implementación real da presencia paritaria das mulleres canda os homes nas distintas organizacións da vida civil, pero no espacio rural levamos moito retraso. No caso das organizacións agrarias, das organizacións gandeiras, existe unha amplísima presencia masculina fronte á presencia femenina e unha das directrices de transversalidade das leis de igualdade son que é necesaria unha paridade de xénero para acadar unha verdadeira perspectiva de xénero á hora de realizar políticas do ámbito que señan. Pois ben, nos queremos que neste momento, no espacio rural, as mulleres teñan igual de voz que os homes á hora de decidir e á hora de tomar decisións no ámbito das organizacións
gandeiras e agrarias, e sabemos que iso non se está producindo. E, de feito, unha das principais reivindicacións do día de hoxe das mulleres do rural é precisamente esa. Por iso nos queremos levar esta situación ao Parlamento para ver que está facendo o Goberno galego. Xa lles anticipamos que a resposta é que, a parte de propaganda, pouco están facendo porque os datos son ben elocuentes. En terceiro lugar, a terceira das emerxencias que nós sabemos que vive o noso país e ás que queremos dedicarlle o noso esforzo político é a emerxencia social. Emerxencia social por unha falta de igualdade de oportunidades que se manifesta en varias vías. En primeiro lugar, no que ten que ver co benestar. E por iso nos traeremos unha interpelación sobre a política que está desenvolvendo o Goberno galego en relación co gasto orzamentario en servicios públicos fundamentais. Xa saben que os servicios públicos fundamentais son a educación, a sanidade e a dependencia. Nos falamos, cando falamos destas partidas, falamos de investimento social, non de gasto social. É investimento social que busca acadar máis benestar. Nos pensamos que a riqueza dunha nación non se mide ou non se deberá de medir nin solo nin principalmente polo Produto Interior Bruto, porque unha nación pode ser moi rica en términos de Produto Interior Bruto, pero esa riqueza está concentrada en mans duns poucos, de tal maneira que a maioría da sociedade non teña as cuotas de benestar que xera esa riqueza. Para nós é fundamental, para poder falar de riqueza dunha nación, da súa distribución, para que todo o mundo teña un mínimo de oportunidades vitais. E ese mínimo de oportunidades vitais, esa xustiza social, se acada en términos de redistribución de renta e riqueza mediante tres funcións fundamentais nos orzamentos públicos, que son a sanidade, a educación e a dependencia. Pois ben, queremos dar un debate previo aos orzamentos pro ano 2020, onde nos posicionemos claramente sobre cal son as nosas prioridades, que é o que na nosa opinión xera benestar e que xera, neste sentido, maiores oportunidades para o conxunto da sociedade. Vivimos baixo unha maioría, que eu creo que hoxe en día xa non é tal, foi no 2016, pero xa non é tal, dun Partido Popular que o ano pasado, con ocasión dos orzamentos de 2019, reformou o imposto de patrimonio para baixarlo ás 6.000 persoas máis ricas de Galicia. Para nós, a concentración de riqueza que supón a baixada do imposto de patrimonio non xera benestar, todo o contrario, xera benestar, se acaso, nas 6.000 persoas máis ricas de Galicia en detrimento do resto das familias do noso país. Pois ben, nós queremos dar este debate e queremos darlo xa e por iso levámoslo en forma de interpelación. Levamos tamén unha proposición de lei, a primeira proposición de lei que en Marea presenta desde que forma parte ou desde que conforma o Grupo Mixto, de reforma do regulamento en materia de discapacidade, do regulamento da Cámara. Quixemos simbólicamente que esta fose a primeira para simbolizar o compromiso de Marea ca igualdade de oportunidades. Por que a igualdade de oportunidades? Porque a través desta reforma do regulamento nos buscamos varias cousas, dúas fundamentalmente. En primeiro lugar, que a Comisión de Discapacidade se convirta nunha comisión de carácter permanente. Saben que hasta agora ten un carácter non permanente e que, polo tanto, está sometida aos vaivens de cada legislatura. Ben, nos pensamos que a entidade e o carácter estructural da loita pola superación das desigualdades e, sobre todo, tamén da loita pola plena integración das persoas con diversidade funcional merecen unha comisión que teña un funcionamento permanente e, polo tanto, nos formulamos a idea de reconverter a comisión actual nunha comisión permanente e, en segundo lugar, unha serie de reformas para garantizar a igualdade das persoas con independencia da súa diversidade funcional no acceso ao Parlamento e nas súas relacións dentro da institución, desde persoas con diversidade funcional, con dificultades para comprender sonidos ou problemas visuais, etc., a propia adaptación arquitectónica desta Cámara para que realmente seña a Cámara que represente e que poda acoller a toda a cidadanía de Galicia. Ben, a maiores desto, formulábamos conxuntamente con outras forzas políticas dúas propostas que unha delas foi denegada e outra delas foi adiada. Foi denegada a petición de comparecencia urxente do Conselleiro de Sanidade para dar explicacións pola tardanza de 45 minutos en atender a ambulancia a unha emerxencia en Dozón, dende Silleda, que, como saben, rematou co falecemento dunha persoa. Queremos claridade sobre as causas polas que sucedeu isto e que, a partir de aí, se podan extraer conclusións sobre se é necesario mellorar a dotación dos servicios médicos para que isto non volva a suceder. Pero o primeiro que necesitamos é información, e quen debe de ofrecele ao Consello de Sanidade. Pois ben,
a maioría popular decidiu que non era algo que fose tan urxente e, polo tanto, foi denegada esta comparecencia. En segundo lugar, formulamos tamén, conxuntamente con outras forzas políticas, a creación dunha comisión non permanente de estudios sobre a problemática do xabaril. Saben que se declarou a emerxencia cinexética en 33 concellos do noso país e que a situación non satisface sobre todo as persoas gandeiras que sofren os danos derivados das continuas incursións dos xabarís nos cultivos, etc. E, polo tanto, nos pensamos que é necesario formular un espacio de traballo no Parlamento con profesionais que veñan aquí a establecer cal son as causas, como podemos atallar este problema mediante informes técnicos que podan atender esta situación. Foi adiada esta situación, esta proposición de creación da comisión a que seña debatida no Parlamento unha proposición non de lei que chega de Iniciativa Popular precisamente con esta idea. Nós pensábamos que este era xa o momento, porque a formulación da propia Iniciativa Popular significaba que había unha pulsión para a creación desta comisión e, polo tanto, poderíamos atallar xa antes os problemas, pero, unha vez máis, a maioría popular decidiu que estes non son problemas importantes para Galicia.